É pouco probable que Chantada chegue a ser sede dos Xogos Olímpicos, pero hoxe achegámonos ao campo da Feira Vello para ver como se disputan as Olimpiadas Rurais que abren a primeira xornada das festas patronais. Ya. Esta é unha das probas que tiñan que facer as persoas que participaron nas Olimpiadas Rurais de onte. A primeira proba de 4, que consistía nunha carreira de relevos na que todos se esforzaron ao máximo. Sí, bueno, foi bastante complicado, meter a cabeza na fariña non lle gusta a nadie, pero, bueno, ao final, entre todos, a Leticia o huevo non lle caeu, e o Pepín a carretilla, e fixamos o mellor tempo, bueno. Os grupos participantes, que eran 6, tiñan que estar compostos por 4 persoas das cales tiña que haber unha muller obrigatoriamente. Despois de comezar coa carreira de relevos, tocou xogar a tirar os bolos e, de seguido, lanzamento da alpaca para rematar xa coa última proba. Bueno, cal é a estrategia para gañar esta proba? Tirar, tirar e tirar. Vedevos seguros? Segurísimos. Como en todas as demais, eh? A derradeira proba consiste en empurrar o bolo ata chegar arriba da costa. A prova que nos merece, pois, a do tiro da alpaca. Bueno, pois a ver se hai sorte. A ver, esperemos que sí, eu penso que sí. Bastante ben, creo que é o importante a participar, fixemos o mellor que pudemos, a verdad. Cal foi a prova que mellor vos saliu? Non sei, é que a dos ovos, a outra da carretilla creo que tamén, é a do bolo, que era super complicada, creo que a fixeron estupendamente. Probas variadas, das que non faltou de nada, e que, como podedes observar, tiñan a un público moi variado, de todas as idades, que non tiveron tempo para aburrirse, pero sí, tempo para pasar unha boa tarde. Para elexir gañador, suman sus puntos dos participantes de cada grupo acadados nas probas. E como todo traxecto chega ao seu fin, chegou o momento de elexir os 3 finalistas, os cales se fixeron cun carro cheo de variados manxares. Un pouco de todo, hai unha medio cachucha, hai un queixiño, membrillo, viño, una que non piña, falte, piña colada. E despois para brindar a sidra. Bueno, imitaredes algo, non? Home, que por suposto. Que ides facer con ele? Pois quedaremos un día e comeremoslo todos xuntos e disfrutalo. Ao final, terceiros, esperadero. Bueno, sabíamos que máis ou menos estábamos aí, porque ganáramos algunha prueba, pero tampouco fixámonos así os sorprendidos, ao final. Ainda que os gañadores foron os que recibiron o mellor premio. Ao final, fomos gañadores da prueba, nada, moi contentos. Bueno, que ides facer con todo isto? Pois degustalo na festa de empanada. Agardamos que os finalistas teñan un bo proveito, e o resto de participantes, como xa dixeron, o importante é sempre participar. Deixámosvos cunha mostra da competición. Vamos!